É un placer que estar aquí hoxe precisamente que poidamos falar dunha cuestión trascendente para o territorio. Precisamente que o fagamos aquí en Piornedo, porque hai que ir aos lugares. Non se pode tomar medidas desde a distancia, desde a bola de cristal que se toma moitas veces desde San Caetano. Por iso é importante estar no territorio. A parte que nos toca a nós, precisamente é un pouco distinta a primeira parte, porque vos fago unha pregunta moi directa. Que lume credes que é o máis importante? Perfectamente podía ser. Podía ser. Pero o lume máis importante no territorio é aquel que non se produce. De acordo? Pero para iso, para que non se produza o lume, temos que facer traballo antes. Porque non pensedes que as cousas aparecen por si soas, non? Entón, hai dous elementos moi importantes para conseguir que non se produza iso. Que non apareza o lume, o incendio forestal. Un é traballar co territorio, que despois vamos a facer esta presentación en parella, verdad, Eloi? El vai a tratar máis da parte de territorio. Eu quero tratar unha parte trascendente e moi poucas veces comentada, que é precisamente o aspecto social. A parte que realmente precisamos con urxencia tocar, eu xa con permiso de Kiko, a parte innovadora, que é a de o diálogo, a de falar coa xente e a de realmente que realmente tracemos as cousas desde outra perspectiva. David antes falaba de 105 millóns de euros que costaba o dispositivo. Realmente, se poñemos os gastos de estrutura e todo o que comporta, na Xunta se gastan 200 millóns de euros casi este ano. É un 2% do noso orzamento. De acordo? Utilicemos unha ferramenta innovadora que ademais custa pouco. De acordo? Que é precisamente o elemento da palabra. Veremos como. Non sei se... Ben, traigo a colación esta frase de Albert Einstein que decía que se busca resultados distintos non faga sempre o mesmo. Levamos décadas, con excepción, tamén como dixo antes de David, no período do bipartito, que se probaron cousas distintas. Pero sabedes que facemos no lume? Correr detrás del. Estamos sempre correndo detrás del. Non sería mellor anticiparnos a que apareza o lume? Pois eu creo que esa é o verdadeiro elemento que temos que incorporar, que temos que trazar nas medidas que se implanten para resolver ou para poñerlle freo aos incendios forestais. Como dixo antes Isabel, unha das cuestións importantes que temos que trazar é esa información, formación. Fronte ao lume, cultura. Ese é o elemento trascendente e tamén innovador que temos que incorporar, porque realmente eu levo como técnico traballando moitos anos e os elementos técnicos levan xa tempo trazado, pero os elementos técnicos non só o que resolven moitas veces o problema, porque as cuestións que temos que afrontar proceden de situacións sociais e, por tanto, a resposta vai vir desde os elementos sociais. Ben, non sei... Vamos a darle para adiante. Non sei se podo... Espera. Darlle un... Non podo, verdad? Ben. Ben. Anterior, perdón. Ben, que vedes aí? Ben, a casa, ben. A primeira cuestión que nos ven á mente é un incendio, non? E trazaríamos, bueno, pois, realmente a política actual o que vei é unha foto fixa, non? É un incendio e nada máis. Frente ao incendio, actuamos como cando temos fiebre, les damos un elemento para que baixe a fiebre, sin preocuparnos de o que hai detrás. A fiebre que é
Un síntoma. O lume que é? Un síntoma. Que temos detrás? E o que temos que preguntarnos. Que acontece? Pero non detrás da foto. Que é o que está pasando? Porque se non temos en conta iso, dificilmente daremos cos elementos que den coa solución. De acordo? Como vos digo, levamos moitas décadas correndo detrás do lume. É necesario, porque se empezou a arder, non podemos quedarnos quietos. Necesitamos, David, como decía, ese dispositivo de extinción. De acordo? O necesitamos. Pero tamén comentou que cada vez seña menor ese dispositivo público que cada vez se reduza. Por qué? Porque temos que traballar en que non se produzan eses lumes. Vamos de... Outra vez, por favor. Unha das cuestións... Ben, que quero que vexades de unha web que traza todos os lumes do planeta e fixadevos no 14 e 15 de outubro. Quero traer isto para que vexades que non é que solamente teñamos lumes aquí. Os lumes son globais. Fixadevos no planeta neses 2 días. Os puntiños amarelos eran lumes que existían. De acordo? Por iso temos que ter en conta que a cuestión non solamente procede do que temos aquí, sino que en moitos sitios tamén está acontecendo o mesmo e están tomando outras medidas tamén. E están tendo tamén situacións similares e a adopción de solucións son distintas. Damos de... Ben, pasamos. O ciclo do lume comeza coa falta de xestión. Se non valoramos o territorio, aparece precisamente esa situación na que a vegetación medra, aparece lume e despois aparece esa destrucción dos recursos. É un ciclo que se repite ademais. Entón, este caso é de Monte Cabalar, en unha estrada, e... Damos, por favor. Vale. Simplemente unhas cantas cifras. Realmente entre 1999 e 2014 en Galicia tivemos 100.000 incendios forestais. 100.000 incendios forestais que aproximadamente algo máis do 40% de todo o Estado, 12% de Europa. Fixadevos, se pasamos vemos que a superficie queimada na primeira década do século XXI foron alrededor de 300.000 hectáreas, un 10% da superficie do territorio. De acordo? A evolución dos incendios, pasamos, nos permiten esas 100.000 hectáreas. Quero que paremos aquí e vexades que deses incendios forestais realmente da acción das persoas corresponde casi o 95%. De acordo? Entón, aí está a clave. De acordo? Nos temos que traballar, si realmente unha das cuestións que é curiosa que o Pla diga non analiza nin as causas nin as motivacións dos incendios. É o primeiro que tiñamos que estar facendo. Por que arde? Porque hai unha motivación. Dámosle, por favor. Fixadevos aquí o tema da distribución dos grandes incendios a nivel do Estado, onde se distribuyen polas causas de incendios, e fixadevos que, sobre todo na parte noroeste, aparece a parte de intencionalidade. A Xunta non aporta datos de cales son esas motivacións, pero se vamos a unha grama, si vemos que do 61% investigado atopamos que as distintas motivacións son variables, relacionadas coa xestión moitas veces do territorio, pero que tan só o 9% corresponden a unha intención que podemos denominar de pirómanos. Vale? Por lo tanto, desmontamos esa situación de que aquí teñamos grandes mandas de pirómanos. Non? Hai outra situación que obedece a causas estruturais. Dámase, por favor. Por lo tanto, temos que pensar nesa situación estrutural. Que contexto temos? Para iso temos que preguntarnos que é o rural. O rural, desde logo, non é o sistema tradicional, a día de hoxe o rural xa non é o sistema tradicional que tiñamos foi pouco, onde gando
agro e labradío eran todo un, e había unha diferencia clara entre o mundo urbano e o mundo rural. Esa situación que perfilou Abel Bouvier no seu tempo xa non é a que temos. Por lo tanto, necesitamos traballar con outro concepto de rural, de acordo? Porque esa situación é a que temos agora. E para iso, temos que ver analizar algunhas cuestións. Esta evolución da poboación, fixadevos a pirámide invertida. Despois falaremos que supón isto. Como se distribúe a poboación? Realmente, no ano 1950, o 80% da poboación vivía no rural e o 70% traballaba no sector primario. A día de hoxe, vedes que realmente as cores máis intensas, vermellas, corresponden a onde hai maior densidade de poboación. Non é nada novo, se vos digo que hai unha atracción clara da poboación hacia a parte atlántica. Esa é a distribución da poboación nos grandes núcleos. Pasamos. Isto acompañado cun cambio evidente da paisaxe correspondente polo cambio que temos das especies forestais utilizadas no territorio, denota que non temos un único rural. De acordo? Temos rurais moi diversos. Edelmiro agrupou os rurais en 3 tipos distintos, non? O eixo atlántico, a Galicia central e a alta montaña. Eu incluso falaría de moitos máis, porque hai situacións moi distintas en cada un dos concellos que temos no noso territorio. Hai 4 retos socioeconómicos aos cales debemos afrontar, que inciden directamente na situación dos incendios forestais. Un é o reto demográfico. Aí vedes que un dos titulares, as persoas maiores de 55 anos serán a metade da poboación galega no 2031, pero que a día de hoxe en Ourense e en Lugo hai concellos onde a maior parte da poboación é maior de 65 anos. Vale? Esa é unha situación que está aí, non a podemos negar. Temos o reto da terra. Hai concellos onde duplican o número de propietarios o número de habitantes. E aquí é unha cuestión trascendente o tema da mobilidade. De acordo? Temos, por tanto, propietarios asentistas que non están no territorio. Outra das cuestións é a rentabilidade das nosas producións. Producimos o 40% dos lumes, producimos o 40% algo máis do 40% da madeira do Estado, algo máis do 40% do leito do Estado. Fixadevos as correlacións. E, ademais, facemos en producións que están en mans de moi poucas empresas. A cadea agroalimentaria en 5. Recordade isto, porque ten incidencia no territorio. Temos moi pouca transformación do que temos. Esa produción primaria, de cada 10 vasos de leite, transformamos un aquí. De cada 10 toneladas, transformamos 2 aquí. Eso ten incidencia directa en que pasa no territorio. Por lo tanto, o rural non é perfecto. De acordo? Vivir no rural é duro. Faltan servizos, ensino, comentaba antes Isabel, sanidade, e xa non vos quero decir comunicacións. De acordo? Pero, ademais diso, vos quero traer aquí un exemplo, e vos recomendo este documental, Santoalla, que relata a situación de unha parella holandesa onde fai casi 20 anos percorreu o mundo buscando o seu lugar idílico. E sabedes onde foi a parar? Santoalla, un pobo onde se redou Son Presonxa, a primeira película en galego, e que está no concello, na Serra do Oixe, no concello de Petín. Ben, esta parella deu ali e descubriu que esa era o seu paraíso. E se instalou ali. De acordo? Estaban eles e outra familia. De acordo? Con esa familia, eles intentaron realizar unha incorporación ou inclusión para poder facer cousas. Resumindo, tiron conflitos de terra e conflitos no monte. Os conflitos do monte deron coa morte do holandés. Vale? Entón, quero que tamén teñamos, porque esa perspectiva que temos no territorio é extrema, de acordo? Pero quero que teñamos esa situación presente tamén, para ver que as situacións no rural son complexas. Ben, por lo tanto, temos que poñer
algúns elementos ou pinceladas para frear os incendios forestais. Desde logo, o que non podemos é ter unha política rural que sea aillada, sectorial e impositiva, e que, ademais, deixe a solución nos mercados, que é o que está acontecendo. Isto non é o que precisamos. Precisamos solucións integrais e transversais. E, ademais, curiosamente, bueno, xa citaxedes, non vou a repetir, cando nos atopamos con un problema e salta aos medios, porque solamente reaccionamos cando hai unha situación que trascende a poboación, e non a poboación rural, sino básicamente a poboación urbana, cando os incendios se transfiren e son un problema na parte urbana, porque antes de que houbera a vaga de lumes, ardía no macizo central ourensán, e ninguén se acordou. Pero trascende cando realmente aparece a parte urbana. Entón, cando aparece a parte urbana, temos que dar respostas. Pero as respostas, curiosamente, son a curto prazo e como un fotocall. Mirade, aquí tedes 30 medidas. Luís ha comentado, non? 20 delas están incluídas nas leis. Que me están contando? O sea, para nós os traballadores públicos é un insulto. É un insulto que digan que esas son as novidades dun acordo forestal. Pero que me estás contando? Eu levo anos traballando e me dis que esta é a nova medida. Eu creo que temos que ser máis sensatos e, sobre todo, é unha cuestión de que isto é o que ao final le chega a xente. De acordo? Temos que empezar a mudar esas cuestións. Por tanto, as consecuencias nas agras, o falaba Eugenio, non? O abandono. Temos que lutar contra iso. Fixadevos, as consecuencias nas agras que trascenden nas consecuencias no monte e, polo tanto, o que temos é que loitar en frear esa situación de abandono que moitas veces, bueno, eu lle chamaría expulsión. Vale. Ben, como decía, a globalización dos lumes fai que outros países tomaran medidas, ou polo menos propuxeran medidas. Vou a traer aquí, para non estendernos, as que tomaron en Portugal a raíz dos lumes de Pedro Grau. Bueno, perdón, non teño... perdón, a de Pedro Grau, que están relacionadas co tema de envolver a sociedade no problema dos incendios, asociar as poblacións nas medidas de protección contra incendios e valorización de coñecemento e colaboración local. Estas son as conclusións que chegan, esa comisión técnica. Chegan esas conclusións. Fixadevos, na comisión de investigación dos lumes do 2006, que non quiso participar o PP, se chegaron a situacións similares. Se recoñecía que había que aumentar a formación e sensibilización, aumentar o desenvolvemento rural e modificar a situación da política forestal. Estamos nun déjà vu. Volvemos. Recoñecemos cales son as solucións, pero non as poñemos en marcha. De acordo? Algo está pasando logo. Fixadevos, esta normativa que facía esa alusión antes, temos recollida suficientemente que facer, non facer e demais. Kiko decía outro día nunha xornada de abandono, por favor, non máis normativa. E, efectivamente, deixemos de xerar máis normativa e cumplamos a que temos. Porque moitas veces, facendo executar o que temos, avanzaríamos moito. Pero non somos quen de que realmente pasemos a unha das cuestións trascendentes e que o que regulemos o fagamos cumprir, senón non serve de nada. E no noso territorio iso é trascendente. De acordo? Tamén quixera entrar aquí que non aproveitamos a experiencia. Nos lumes de 2006 ardeu en Muñiz 700 hectáreas. Puxemos en marcha distintas medidas de restauración. Probamos distintas cuestións. Sementamos 90 hectáreas. Fixemos e probamos distintas metodoloxías. Seguro que a mí non me preguntaron, a moitos dos compañeros que fixemos isto tampouco, para poñer as medidas agora de restauración. De acordo? É máis efectivo tirar palla desde os helicópteros para que salgan na foto. Vale? Fixadevos. Cando 90 hectáreas de sementeira ten o custe de prácticamente 1 hora de helicóptero.
Vale, deixo a reflexión. Seguimos. Sí, claro. Fixadevos porque 90 hectáreas se sementou con distintas herbáceas, con centeo, e con trigo. Funcionou moi ben, porque retén moi ben, implanta moi rápido, e o que fai é reter a terra, que é trascendente. Vale? O mulching sirve, pero hai que facelo de outra maneira. Vale? Bueno, por lo tanto, necesitamos integrar a política rural en por e para o medio rural. De acordo? E, como decía Eugenio, reitero, é trascendente para evitar o abandono. Vou a darvos outra ferramenta na que tamén traballamos e considero trascendente, que é a participación pública. Porque ten numerosas ventaxas, entre elas que achega ás persoas, permite, ademais, xerar o coñecemento e aproveitar o coñecemento local. E, ademais, unha das cuestións que máis nos importa é que implica as persoas na solución do que estamos a facer. Permite que nos impliquemos conxuntamente que é algo necesario, legitima a decisión que se tome e, ademais, algo trascendente é que facilita a execución de calquer plan. De acordo? Isto está recollido en centos de lugares que se ten aplicado e realmente aquí descoñecemos ou non aplicamos. Quixemos, no seu día, no ano 2008, poñer en marcha un PORF, un Plan de Ordenación de Recursos Forestais participado. Ese que quere agora Feijóo poñer en Ourense e en Pontevedra 9 seguidos xa, de unha tacada, vale? Bueno, me temo que como van a ser, vale? Daquelas intentamos facer un plan participado, donde o lema era a túa opinión é imprescindible, non é que seña necesaria, é que sin ela non podemos facer nada, porque entendíamos que era necesario que unha das cuestións que decía dese que regulamos moitas veces e non explicamos nin decimos a xente, existe tal desconexión entre a situación de quenes regulan e quenes toman decisións e os que realmente teñen que executalas, que se producen eses desfases. E é necesario, por lo tanto, estar nos territorios de Cervantes, isto é Fonsagrada, o Día do Claus, esta Navia, isto é BCRA, esta é a mesa de participación de resultados. Desgraciadamente, este plan que puxemos en marcha no 2008 e rematamos a mediados do 2009 se terminou e quedou nunha estantería, de acordo? Porque no 2009 se produce o cambio de goberno e deciden que isto é cousa que non é necesaria e que vai en contra do que realmente precisa o territorio. E quedou todo ese traballo anclado nunha estantería. Pero fixadevos, aquí se lle preguntaba nas enquisas, as 303 persoas que chegaron a participar, cales son as medidas que consideraban máis eficientes contra o lume. E fixadevos, vai a valoración de 1 ao 10, as propias persoas recoñecen que a medida máis importante para frear os incendios forestais, fixadevos cal é? Información, formación e concienciación. A propia xente di iso. Está demandando iso. Que facemos? Que fai a administración? Prácticamente todo o contrario, verdad? Comentabades antes o dos colexios. Vas ao Pladiga, realmente chegamos a 15.000 escolares, nada máis. 15.000 escolares dunha poboación escolar de 150.000. Facede cálculos. Vale, bueno. Por lo tanto, a participación pública nos permite poñer luces nos conflitos e, sobre todo, encamiñar as solucións. Non pensemos que as solucións se resolven nun só día. Isto ten que ser un proceso, un camiño, de acordo, no que temos que traballar conxuntamente. E vos traigo outro, aquí está Davide, que desde os concellos
poden poñerse en marcha iniciativas. Este é o proxecto Batefogo de Manzaneda, dun plan preventivo participado. Esas son as imaxes de, precisamente, traballando nas distintas localidades para tomar ese plan preventivo que seña coñecido e participado pola xente. É trascendente. Por lo tanto, apostar polo rural e frear os incendios forestal é cousa de todos. É cousa do rural, pero é cousa tamén do urbano. É cousa de todos os que estamos implicados na sociedade. Porque temos que construir en conxunto. Se non construímos en conxunto, dificilmente daremos coa solución certera. E, ademais, algo tan sinxelo que falará despois Eloi, que é colocar cada cousa no seu sitio. Que é ordear. E que as cousas aparezan nos distintos sitios sin que unha interfira na outra, ou que poida causar elementos maiores ou riscos maiores, como decía Eugenio, non? Na zona agraria. E o coñecemos, sabemos que eso é efectivo e funciona. Pois apliquémolo. 4 minutos. Ui, vale. Redistribución da riqueza. Necesitamos, ademais, Luís, perdóname, xustiza territorial. Necesitamos que ese equilibrio que comentaba Eugenio, que porque nun sitio os montes valen máis que os outros, que, ademais, os madistas van menos. Non? Pois necesitamos realizar esa redistribución da riqueza, que a parte urbana que se beneficia dos elementos ambientais e sociais, redistribúa a riqueza e compense esa situación na parte rural. E iso hai mecanismos, en outros sitios se teñen posto. Ben, por tanto, temos que vertebrar o rural, tanto territorial como socialmente. E temos o lugar idóneo, o marco agroecolóxico, e non temos máis que, na vez de tentar que o territorio se adapte a nós, temos que adaptarnos ao noso territorio. Porque antes o dixemos, a diversidade é unha oportunidade. E temos multitude de produtos e servicios que temos que darlle valor. Se o que temos ten valor, non arde. Temos fondos para poder poñelo en marcha. As axudas do PDR no período 2014-2020 son 1.180 millóns de euros. Habría moito que falar daqui, non me dá tempo, pero quería, despois, se non, xurdimos no debate. Por tanto, temos que traballar o micro, o pequeno e grande, e temos que apostar por elo. Desde logo, nos circuitos, apostando nos circuitos cortos. E esperade, que vou a saltar. Ben, por lo tanto, elementos sociais que son trascendentes e que necesitamos. Escoitémonos, escoita activa. E somos ACO, este documental que tamén vos recomendo, donde se reclama o tema do ensino no rural. Hai que escoitar. Temos que ter máis autoestima e orgullo do que somos, de onde vimos, eliminarnos esas estigmas que temos. E, ademais, temos que ter dignidades. Non somos nin servos nin esclavos. Necesitamos prezos xustos e que se valore polo noso. E algo trascendente é que non podemos facer só. Temos que facelo en conxunto, tecendo redes, tecendo pontes. Existen exemplos, parroquias vivas, nas cales sí se dá isto. Por lo tanto, San Miguel de Bidueira, temos Salcedo, temos Rebordechán, temos Carballo, temos moitas parroquias que demostran que iso é posible. O dixen antes, fronte ao lume, cultura, apostar por esa cultura forestal e rural, a extensión forestal e rural desde os distritos, desde as oficinas agrarias. Habería moito que falar sobre isto. Algúnas medidas que funcionaron e que se deixaron, as agrupacións veciñais de vixiancia forestal, o voluntariado do monte,
E xa, a modo de conclusión, decirvos que se descoñecemos o que temos ao noso carón, damos de para atrás? Sí, gracias. Se descoñecemos o que temos ao noso carón é moi difícil chegar a estimalo. E así vai ser moi doado deixar de preocuparnos por el. Por tanto, temos que achegarnos ao rural para escoitalo, sentilo, vivilo. E, sobre todo, para saber o que temos, vale? Un rural do que se pode vivir, convivir e gozar. E podemos facelo en conxunto. E podemos facelo, nós podemos facelo. Se nós transformamos o que temos ao redor, cada un de nós transformamos o mundo. E xa, as medidas operativas, e a resumo, serían fronte ao lume e cultura, a apostar pola diversidade dos circuitos cortos, vertebrar o noso rural social e territorialmente. Temos que apostar por esa xestión comunitaria participada que conciba o diálogo social e, desde logo, camiñar conxuntamente. Remato con estas verbas de un documental que di que se tes cerebro na túa cabeza, pés nos teus zapatos, podes dirixir o teu ser cara a calquer dirección que desexes. Por lo tanto, e xa remato, que os compartes que viva o medio rural. Me permitides 2 minutos? 2 minutos. E que vos quero ensinar quenes van a transformar e a resolver o problema dos incendios. Me deixades? Sí? bares non fechan. Estarei subindo alguma montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, chea de vida, chea de vida. Voltaremos vernos noutro momento, voltaremos vernos como un memento, voltaremos vernos por fora e por dentro, voltaremos vernos en silencio, con respeto, en silencio, sin pretensión, en silencio, en silencio. Estaré subindo alguna montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, chea de vida, chea de vida, chea de vida.
chea de vida, chea de vida. Eloi, sempre andas dicindo que non te relevo. Eu creo que sí que te relevo, así que podes ir moi contenta desta reunión, eu creo, verdad? Bueno. Hai que... Onde vai o operador? Bueno, eu cinquinme exactamente o título que deu Víctor, a ver si... Cando queden 5 minutos. Cal era o nome do teu arquivo? Ai, espera, déxame. A ver, temos fronte ao abandono, era este, verdad? Era ese, sí. Era este. Sí, dalle desde a primeira. Ou desde a... Vale. Bueno, ese era o título que, volvo a decir, que Víctor me deu. E, bueno, eu, a verdade que a miña experiencia nesta terra de Cervantes pois é casi de 40 anos. E, bueno, quero vos expoñer aquí pois máis ou menos as cousas que se foron facendo, non só Cervantes, sino tamén no que é a contorna. Pasa a seguinte, hai que pasar moi... vai ser rápido, non? Bueno, xa se dixo aquí o problema que temos, sobre todo da regresión económica e demográfica en todas estas áreas, non? Aquí en Cervantes había 3 colexios, concretamente o de Donís, cando se construiu, creo que era para 300 nenos aproximadamente, e hoxe está pechado. O de Doiras tamén está pechado, e non sei canto queda en San Román, pero que hai 100 alumnos ou escasamente. 40. E o daqui era para 300. Bueno, e bueno, pois isto, pois... Eu, como, bueno, camiño da formación profesional, digo que é unha necesidade estratégica recuperar o pastoreo nas áreas que ten disminuído ou desaparecido. Por qué? Porque nestes territorios eu creo que a única maneira... O sea, necesitamos dúas cousas. Por un lado, manter a biodiversidade, evitar os incendios e, sobre todo, xerar actividade económica que disminuiu tremendamente. Entonces, en territorio destas condicións, o pastoreo, para min, dese territorio ou de gran parte dese territorio, é non a única, pero sí unha das principales alternativas económicas e de xestión do territorio que pode haber. Pasa a seguinte. Bueno, isto temos o que os que non sodes de aquí, pois aquí temos unha visión bastante amplia do que é o territorio que nos move, unha panorámica, pasa outra. Isto xa é unha zona outra con época de inverno, pero sobre todo con unha característica, e é que é unha zona que entre os límites de Cervantes e Navia de Suarna, pois na que nos últimos anos se desenvolveu dunha maneira bastante sorprendente e sobre todo dunha maneira moi intensa, quizá excesivamente intensa, actividade deso que falábamos do pastoreo, de recuperar territorios para pradeiras, etc. O que tamén nos dá unha idea de que, aínda que isto probablemente non sexa o ideal, pero sí que danos unha idea de que o potencial de utilización do territorio é moito máis alto do que realmente se produce. Pasa a seguinte. E despois tamén temos outra máis, non? Claro, esta é a reciente, temos aquí Vilarello e todas estas áreas que foron ardidas e que, como decía antes Isolina, pois, donde para o lume? Pois o lume para, fundamentalmente, onde temos bosque caducifolio maduro.
Non cando aínda se está implantando, senón cando realmente está maduro, eso sí que é, non sei se teña algunha diapositiva máis, de zonas en que hai recuperación fundamentalmente do quercus pirenaica, pero ese quercus pirenaica está en zonas moi limitadas e tampouco resiste facilmente os incendios. Pero aquí sí, ainda me preguntaba nunha charla que din en Lobios, Xosé Benito Reza, se ardera a Beseda de Donís. E xe non, a Beseda de Donís é onde parou. Pasa. Eu vou vos dar algúns datos do que é a comarca. Bueno, está con, xa se falou antes, constituído polos concellos de Baralla, Becerreá, Cervantes, Navia de Suarna, Nogais e Pedrafita. E, bueno, ten unhas características como o resto da montaña oriental, sobre todo Fonsagrada e Valeira. Temos unha superficie de 900 km cuadrados e unha poboación no ano 2000 de 10.951. O sea que estamos en 12 habitantes por kilómetro cuadrado. Hoxe seguramente menos, andaremos nos 10 ou así. O sea, estamos falando de territorios non desérticos, pero, o sea, desde o punto de vista humano, pero en moi mala situación pasa. E, bueno, pois 40, 50 anos, pois a montaña galega perdeu máis do 50% da súa poboación. Hai diferencias grandes entre concellos, incluso dentro do mesmo concello hai grandes diferencias, pero os recursos territoriais son moi importantes e, sobre todo, están dispoñibles. Montes veciñais e terras abandonadas. E máis cousas. E tamén, na miña opinión, os recursos humanos que hai hoxe aquí poderían ser suficientes para unha rexeneración. Supoño que estamos no límite. Se me falas de outras zonas de Galicia, mellor, o Caurelo ou tal, pois probablemente ese límite xa se teña sobrepasado por abaixo. E despois temos unha cousa aquí, esta é unha das frases que oín a primeira vez que estuve en Cervantes, paramos en Doiras, estábamos ali tomando e entonces estaba axudando de camareiro Rosendo, un que foi guarda forestal aquí, e como Rosendo era natural de Río Torto, como a min, pois enseguida entramos en contacto. Daquela, estou falando anos principios do ano 80, 79, había moitísimos incendios. E el dicíame, aquí levan o lume na sangre. Era a reflexión dese guarda. Eu, desde aquela, a situación mudou e as superficies queimadas xa non son unha característica da comarca do Cervantes. Este interrogante puxenllo onte, porque baixara moito. Pero, claro, non podemos decir o mismo despois do que pasou este ano. E, bueno, digo que despois dun período de desconcerto existe algunha claridade sobre as opcións a seguir. Isto do desconcerto, que hai tempo que o puxen, chama a atención porque hai un libro que está publicado recientemente deste economista de, como se chama, que é de Vigo, publicou un libro sobre a situación en España que lle chama El fin del desconcierto. Bueno, pasa. E tamén a eso, na montaña, son as máis abandonadas polos poderes de decisión, non? O sea, vamos, a visita da conselleira é paradigmática en canto a, dice, bueno, isto sirve para, o sea, non sabe nada da montaña. E os seus asesores tampouco, porque senón diría outras cousas. E despois hai pouco contacto con persoas e institucións que aínda permanecen aquí. E non existe un coñecemento profundo da realidade e do que podería mudar. O sea, dixo moi ben. O sea, agora, a xente que estaba nas torretas sabía perfectamente localizar, identificar. Non lle facía falta GPS, nin tiña que dar... O sea, home, xa podía dar as coordenadas, supoño, pero sabían perfectamente por onde ir, etcétera, etcétera. Agora, pois, o desconocemento do que temos é tremendo. E despois o interese en colaborar, estou falando da parte das autoridades, cando me refiro a Xunta, fundamentalmente, está baixo mínimos, e isto contribuye a que a propia xente que vive aquí pois se menos valorice. Pasa.
Esta é unha charla que din en Bruselas hai 2 anos. Era sobre comunais, e isto é no Concello de Cualedro, despois dese incendio que queimou 4.500 hectáreas no ano 2000, xustamente no ano 2015, pois eu puxenlle aquí e deixei na proposición inglés que eran as consecuencias da falta de pastoreo. E outras actividades, pero se aquí tuviéramos unha actividade normal, estamos falando de zonas que teñen concentración parcelaria, o sea que se sabe perfectamente quen son os seus territorios, que non son excesivamente pendientes, pero que non teñen xestión. Entonces pasa isto. Se a falta de pastoreo, lack of grazing, ou falta de outras cousas, de cultivo, ou do que lle queiramos chamar, ou de desbroces, pasa. Pero hai, dentro daqui, de Galicia, na nosa propia provincia, pois temos, no caso dos lumes, zonas como estas do Concello de Abadín, que están arboradas, pero que a presencia de animais combinado con zonas coa creación de pastizales, pero isto dos animais xa ven de sempre, fixadevos como están. Hai nas estatísticas que eu estuve analizando, xa un pouco antigo, entrar no 2000 e 2005, no Concello de Abadín arderon 50 hectáreas, o sea, unha media de 10 hectáreas por ano. Comparaba co Concello de Gudiña, no que arderon 5.000 neses mesmos anos. O sea, unha media de 1.000 hectáreas por ano. Sí, as condicións climáticas son diferentes, pero eu creo que, sobre todo, a cuestión é que había moito menos fuel. O sea, perdón, quedou aquí... O sea, hai menos fuel, esa é a clave. O sea, reducir o que se pode queimar. George Bush decía que con cortar os árboles xa estaba. Ou polo menos atribuíanlle esa frase, non sei se a dixo así exactamente, e poñer formigón e xa non hai máis incendios. Pero bueno, isto, quero decir, está aí e afortunadamente tamén empeza a estar por aquí. Pasa. E despois, claro, temos o abandono. O abandono, este é o de Hórreos, 60 anos abandonada, ten algún novo inquilino con moitas dificultades e a serra rehabilitada pero sin actividade económica. Non basta rehabilitar, poñelo bonito, porque non sirve. Home, mellor é así, pero non sirve. Pasa. E despois estamos en zonas moito máis favorables como en Muras, o sea, o abandono recente dos últimos anos, en que a xente estamos dicindo permanentemente que ten que ir a un sitio que teña servicios, e bueno, pois algún servicio hai. Vemos casas de reciente abandono e ademais esta concretamente pois aínda queda o cubo da basura e aínda queda o can que sí, e algúns animais que se lles veñe dar e de paso pois que se vixilan, pois tamén se controla o can, pero probablemente pois xa está vivindo en Vilalbo, en Viveiro ou nun sitio destes. Pasa. E despois temos isto é Veiga, aquí, nos límites de Cervantes e Navia de Suarna, pois me parece que quedan 3 habitantes. Ainda está xestionado. Bueno, creo que temos aí do outro lado, temos a Oliver Laxe, non sei, vamos, xa na zona en Vilela. Pasa. Bueno, e despois está iso, a presión sociolóxica para que os xoves busquen outra vida lonxe do rural. E claro, isto xenera dúbidas de permanencia incluso para os que teñen claro que hai oportunidades. E falo de xente daqui. Por exemplo, o de Valgos, como se chama? José Manuel, que anduvo de camioneira, anduvo de non sei que, vai e ven, ten unha boa actividade económica, ten axuda da familia, está indo ben, pero agora supoño que non dubidará tanto, pero decía, bueno, eu farei ben en quedar aquí, con todos os recursos que ten. Claro que fai ben en quedar aquí, pero é lógico que lle xenere dudas. Digo que tal vez o paradigma está a mudar, pero se está a mudar, pois faino con moita lentitude.
E despois, se queremos, hai que tomar medidas para acelerar, o sea, prestando especial atención ás axudas para as zonas con dificultades especiais. Pasa. Isto é o que temos por aquí, o sea, mirade as campas, unha que aínda se mantén, están aquí arriba de Piornedo, pero como pouco a pouco se van pechando. Por eso, isto, cando se mantiña, axudaba precisamente na interrupción dos incendios e no seu control, é que, de alguna maneira, isto sería necesario volver a utilizalo, pero volver a utilizalo con... Habría que facer os seus desbroces, habría que reintroducir os animais, pero, sobre todo, o que hai que contar é con gandeiros que reintroduzan os animais. É que non haxa tampouco demasiados problemas. Non me acordei de poñela nesta presentación, pero cando, despois dos incendios, fundaron a volta por toda a zona incendiada e ainda me chamaba antes de Deva, hai un cartel que dice Finca Deva, prohibido el pastoreo. E subín, estuven ali con un que é un broker en Barcelona e dixo, bueno, vin a ver como estaba isto e despois estuven co único habitante permanente de Deva e dixen, bueno, ya que lo do cartel dice que viñan os de San Martín, entonces digo, home, pero bueno, pasa. O que quero decir tamén é que o despoboamento na situación actual tamén pode considerarse unha oportunidade para as persoas que ainda permanecen nestas áreas. Quero decir que isto adecuadamente traballado, informado, formadas esas persoas que están aí, pois o poder dispoñer de maior superficie e tal, pois podelles permitir ter unha mellor situación económica. O terreo abandonado pode ser recuperado e aproveitado para novos pastos, tamén para novas actividades forestais ou incluso agrícolas. Pasa. E despois, claro, o aspecto humano é o esencial. Aí, no ano 2010, houbo na reunión ibérica de pastos que se celebra cada 10 anos entre unha localidade española e portuguesa, era en Zamora e en Miranda de Douro. Entón, viña na prensa que naquela zona fronteiriza que se iban a poñer 50.000 cabras. 50.000 cabras, o daba lugar a queixerías, matadoiros e non sei que. E eu xa lo facía unha pregunta, e dice, bueno, pero e os cabreiros? As persoas que van poñer as 50.000 cabras non se puxo a primeira. Ben, xa digo, queda xente que ten interés. Hai incluso algún caso de persoas xente que estuvo por fora, que se desplazaron á cidade e que queren recuperar as actividades. Ainda hai unha foto preciosa que fixemos esta mañá dun caso destes, pero é moi difícil reiniciar o proceso. Dice, é máis doado que medren ou se estabilicen os que ficaron ou que polo menos a súa familia mantivo as actividades. E siga habendo demanda de terras. Pasa. Eu que a foto é miña, os comentarios son feita por Víctor, isto xa vale, empeza a haber algunha certa revalorización da montaña en Fonlor, bueno, coas vacas e tal. Isto é importantísimo, manter todos estes sistemas, pero habería que pagalo, pasa. E despois o que chamamos as accións innovadoras, isto é Vilaverde. Vilaverde é un exemplo que tuvo, isto empezámoslo no ano 99, con axudas da Consellería, pero sobre todo pola decisión da comunidade de Vilaverde de facer outra utilización do que eran os seus terreos comunais e os seus terreos privados. E está aí, sigue aí. E tuvo dificultades moi serias. Dificultades moi serias porque necesitan xestión. E o nivel de formación que ten a xente actualmente nestes sitios para xestionar, unha cousa é xestionar unha explotación con 15, 20 ou 30 vacas, outra cousa moi diferente é xestionar unha explotación que xa ocupa un gran territorio e unha gran explotación.
Ahora mismo, pois estamos, xa digo, houve dificultades moi serias, incluso pensando que isto podía desaparecer, pero estamos desbotando unha mau e, o sea, agora volve a estar ben encamiñado. E hai outro tipo de xestión, como no norte de Lugo, o sea, estas zonas que, nas zonas das que corren para min un serio, algunha zona un serio problema de un incendio grave na Mariña, pero que tamén hai certas comunidades que fan xestión con vacas e cabalos moi interesantes. Isto que vemos aquí, pois podería servir como exemplo para a montaña, pero necesítase, non basta con facelo. Aquí investiuse diñeiro, pero non basta. Hai que seguir, igual que ocurre coa floresta, plantáronse os pinos, pero aí se abandonaron. Incluso a pregunta é, por que se puxeron pinos? Bueno, pois porque don Manuel Garrido non entendía que era de Cuenca e quería lle ben, pero non entendía máis que a filosofía unha vez, como anécdota, mandaron a unha bióloga ali para o servicio. E dicían, bueno, pois mira, había xente así, de técnicos que dicían, bueno, pois, agora podía pois para analizar os solos, onde irían mellor cada especie e tal. Non, aquí non hace falta nada. Mira, suelo de pizarra, pino tal, suelo granítico, pino cual, e el outro pino cual. Yo, carallo, foi a resposta de don Manuel, lo tenía moi claro. Non sei se vos fixástedes que nas plantacións máis vellas que non arderon, hai normalmente 2 pinos plantados xuntos. Porque, claro, era unha técnica, cando había xente neses sitios, plantabas 2, se un fallaba quedaba outro, e como, despois ibas a seleccionar o mellor, ibas cortar o malo, pero claro, despois xa non houve recursos para facer eso. Pasa. E fixadevos como son como está, o que pasa que isto vese mal, non sei como se podería ver. Fixadevos como están, que aquí están os diferentes concellos, como está repartido todo. Fixadevos o que son este en concreto creo que é o Concello de Cervantes. Pasto arbustivo 12.782 hectáreas. Pasto baixo arborado 2.800 e de superficie agrícolas, o sea, as superficies agrícolas sempre son moi, isto debe ser, é a suma, lástima que non se vexa a diapositiva inteira, de 37.000 hectáreas de pasto arbustivo, que en realidad non é pasto arbustivo, que non pasta ninguén, estamos falando de terrenos abandonados, e a superficie agrícola é de pasto sementado, de prados, o sea que é sempre moi superior estamos falando de 40 e tantas mil hectáreas frente escasamente a 23.000. Bueno, é unha lástima que non se vexa toda... Pasa a seguinte. E despois mirados, dados unha idea do que son as explotacións. Explotacións de leite 30, das que están entre Becerreá e Baralla. De carne, 1.041. En Cervantes, despois de Baralla, é o concello que máis ten, 217. O número de vacas reproductoras despois do de Baralla é o máis alto o de Cervantes, pero en general estamos falando de 1.000 explotacións, o sea, bueno, 1.071, en total pois hai 26.000 cabezas, é moi pouco para este territorio. Pasa. Fixadevos a demanda de terras que hai. O sea, hasta se chega ao absurdo de traballar en todas estas zonas que ainda pasamos hoxe por xunto delas. Pasa. Aquí temos unha idea, o sea que isto está na zona de Valeiras e indo hacia o alto de Pasa, de Restelo. Pasa.
Pero aquí, os novos xeitos de aproveitar. Isto foi unha sorpresa, porque isto estuvémoslo explicando durante moitos anos. Tuvemos moitas reunións aquí, incluso aquí neste propio lugar, pero sobre todo en San Román e en Doiras, e de repente, pois, ves que hai aproximadamente 7 ou 8 anos empezan a facer estas cousas. Que é? Bueno, pois introduces nunha zona con arbustiva, como vemos aquí, cercas co pastor eléctrico, introduces comida e introduces auga. E isto, pois, machaca, fertiliza, etcétera, etcétera. E, ademais, isto permítenos superar, sobre todo que é unha zona que ten tantísimas dificultades, o sea, que tú queres facer un establo ou calquera cousa, pois prácticamente é imposible. Entonces, bueno, aprender unha cousa esencial, ya que os animais, se estaban ben nutridos, pois podían aproveitar, o sea, vivir permanentemente fora nestas condicións. Pasa. Bueno, estas son zonas en córneas en Baleira, o sea, incluso situacións de recuperación en terrenos que son comunais, recuperados, bueno, de forma repartindo o territorio de forma tácita entre eles, pois con sistemas de desbroza, con todo isto, e que desde logo no tema este de incendios e de consolidación dunha población que está productiva e de crear un produto que ademais se podería mellorar para, o sea, incluso vender aquí, bueno, pois danos unha idea de que as utilidades do monte son moi amplias. Pasa. Non ves? Aquí é unha foto, noutro momento, na plena primavera, é como, claro, estos son sistemas de protección da totalidade, a parte da base do sustento económico. Pasa. E despois, sobre todo, o que temos que introducir aquí é sistemas a baixo coste e de manexo simple. O sea, isto sí, isto non, porque, entre outras cousas, non o vamos poder facer. Porque se un de Moreira de Donís, poño por caso, quere facer algo desto, non lle van deixar. Pero se hai zonas baixas, ou zonas intermedias, ou zonas máis protegidas, con árboles, etcétera, etcétera, que os animais poden vivir en millores condicións que estas, porque incluso desde o punto de vista sanitario, pois, isto ten ventaxa sobre isto. E despois, bueno, pois, sistemas de manexo que sexan moi simples con diversos tipos de animais. Pasa. Bueno, para darvos unha idea, esta é en Sober, o sea, unha persona que traballa con porcos en liberdade, utiliza as súas propias patacas e cultiva a horta pois para crear un animal que logo despois vende o que escolle o cliente. Pasa. Bueno, pasa. Bueno, aí estas cousas, estes cambios empezaron na Fonsagrada, empezaron precisamente nun programa de mellora de pastos en montes privados. Cambiaron moito as cousas, aprendeuse a reducir o papel do establo, eso vai do norte para o sur. Hoxe en Baleira, por exemplo, estáse facendo, e tamén xa chegou a Navia Cervantes, que son os concellos que teñen mellores características e están pouco desenvolvidos, aínda que mellorando. Pasa. Bueno, despois temos zonas no norte da provincia pois que este tipo de utilización do espacio pois é moi eficiente. De feito, isto, aínda o venres, presentaron na Diputación un programa LIFE de 1.400.000 e pico euros, ou 1.000.000 e pico, o sea, 1.200.000 ou 1.100.000 financiado pola Unión Europea, 200.000 o sea, 100.000 pola Universidade de Santiago e 100.000 pola da Coruña, e despois, non sei, outros 200.000 euros, me parece, 200 e pico mil pola Diputación. Pasa. Noutras zonas temos o problema da eucaliptización. Pasa. E despois temos as zonas que, desde o meu punto de vista, o sea, as zonas que van mellorando, como podía ser esta tamén, na zona esa de córneas do Cádabo, o sea, que hai unha recuperación. Incluso estes terrenos de granda, pois estánse transformando en pradeiras, e senón, pois os propios animales o poden consumir, e aparte de que aquí o incendio do que falaba o señor que estaba aquí antes, pois non tería ningún problema.
como temos eso, e temos despois o que eu lle chamo, eu incluso tiña fotos de hai bastantes anos destas zonas, digo, mira que aquí o que se podía facer e realmente estáse facendo. E despois este é o que eu chamo o suicidio da aldea. A corto plazo, son aldeas que ademais é moi fácil venderlles a posibilidade de, concretamente, son plantacións de eucaliptos nítens, pero claro, a partir desto é moi difícil, o sea, hai posibilidades nesta aldea. Nesta prácticamente vai morta. Pasa. Bueno, estimular os candidatos para iniciar proxectos agropecuarios, hai que reinicialos. Aquí na zona de Cervantes, pois afortunadamente, na zona de Navia, pois hai exemplos xa a seguir moi importantes. Hai que promover investimentos públicos na mellora da estrutura dos predios. Temos o Banco de Terras, temos o banco, debería de haber un banco de explotacións, e a concentración parcelaria da que falabas. Non vai ser fácil, porque non están pola labor. Investimentos en montes veciñais, concretamente, pois o que tiñamos en pastos en montes veciñais durou desde o ano 84 hasta o ano 2016. Tomás encargouse de que non seguira, aínda que parece que dan marcha atrás este ano, pois xa se fixe algún investimento, incluso algún aquí en Cervantes. E sobre todo en coñecementos, en preparar a xente. Isto é esencial. Se non temos isto, non pasa. O que citaba eu aquí, o caso de Miguel Cordero, que é un enxeñeiro de montes que traballa na USC. No ano 2013 está en portugués, porque saquei dunha charla que din en Portugal. En parcelas abandonadas no entorno da vivenda familiar. Comproba a efectividade das cabras como controladores da erva e dos matos. No ano 2014 incorpórase ás actividades pecuarias e considera que é compatible traballar na USC e actividades deste tipo de actividades. Incluso alugou 41 hectáreas de baldío. Pero que ademais Miguel dice, enxeñeiro de montes, dice, si decimos os enxeñeiros de montes que se debe de practicar o silvopastoralismo, bueno, pois empecemos a facelo. E de feito está utilizando o entorno de Becerrea, pasa, que era isto. Entón son as zonas que está utilizando un enxeñeiro de montes que traballa na USC. Pero é que para iso é. E a súa muller, claro, que tamén a parte esencial. Pasa? Creo que me chega. E aquí temos, bueno, quen debería de ser os novos agricultores? Pois, aquí temos 4 enxeñeiros agrónomos, un deles está aí, que a foto ten 10 anos. E, bueno, estaban iniciando pois unha experiencias, todos os que vemos aquí, pois de alguna maneira están consolidados nesas e noutras actividades. Quero dicir que probablemente pois ten que ser unha xente dedicarase en pureza a actividade agropecuaria ou forestal ou o que sea, e outros pois manterán unha actividade que sexa compatible con outras actividades, o sea, con facer outras cousas noutro nivel. Pasa, mirad o de Valgos, que curioso é. Pasa. Fixadevos, esta é unha vista do que tiñamos. Este é un monte malísimo, unha implantación de pastos que fixéramos aquí. E isto permitiu a consolidación de 2 explotacións que están funcionando moi ben e a un nivel, pois eu penso que ao mellor agora neste momento das 60, 70 vacas cada unha delas, non? Eso xenera diñeiro, Ademais non vos vou decir o diñeiro que xenera de primas e de todo isto, e ademais traballando con baixos costes de produción. Pasa. Aquí, con sistemas simples, o sea, a auga non hai que traela. Os animales, os xatos, complementan a súa nutrición, o leite das nais, o que poidan pastar por aí. Estamos xa nunha época seca. A enorme calidade de vida que teñen eses animais, o sea, como é posible, incluso en terrenos pendientes, facer ese tipo de transformacións, pasa. Fixadevos o
O sea, os traballadores que son, e despois están practicando eso do silvopastoralismo, que é tamén, baixo os arbolados, introducir os animais para que baixen a cantidad de fuel existente. Mirad as cantidades de pedras que son capaces de mover, apañadas unha a unha. Pasa. Bueno, tamén as prácticas de silvopastoralismo nesa zona, pasa. E despois, a contribución tamén, de alguma maneira, á biodiversidade. Esta cerva, levo a fotografiada moitas veces, porque ademais penso que é a única que hai por aí, non? É moi bella. Entón, a cerva, pois arrima coas vacas. As vacas veñen para aí, ela pasa. Bueno, estos son concretamente o caso de Cerredo. Isto, por exemplo, o sea, como se pode ir ganando nas uceiras, como se poden ir ganando espacios, pasa. Aquí temos, o sea, algo tan simple como os fíos electrificados, o sea, fixademos onde teñen acceso os animais. Estamos falando de animais bovinos que non son... Aquí o ideal sería a cabra. Estas son as vacas que veñen da transhumancia, e como se poden ir ganando espacios con este tipo de actividades. Solo tuveron que aprender como facelo. Pasa. Bueno, caso da aldea de Cerredo, pasa. Até de aí podela ir ver, non hai problema. Pasa a seguinte. Antes de... Agora, claro, repartiron o monte, porque aínda que estaba clasificado como comunal, desclasificouse, e vemos os espacios que van recuperando. Pasa. Bueno, aquí temos outra panorámica de zonas recuperadas. Eu creo que isto é moi importante. Sería tamén importante que todo isto continuase un pouco por aquí. Non se trata de facelo todo a prazo, nin moito menos, que ademais non vale, sino de crear ese mosaico e, sobre todo, pois ter zonas de interrupción, porque, claro, o resto, o que é a vegetación espontánea, todo iso canto poida medrar aí, pois iso é tan necesario como isto que estamos facendo por aquí, pero necesitamos protexelo, e a única maneira eficaz de protexelo, do meu punto de vista, e económicamente sustentable, é así. Pasa. Bueno, isto é esa zona de Cerredo, Quindous, Santalla de ambas vías. Pasa. O mismo. Bueno, que eu estou namorado de... Pasa. Pasa. Sigue pasando, o sea, como... Sí, pasa. Ah, sí, bueno, isto é tamén no Concello de Cervantes, pero do outro lado pasa. Pasa que siguen aparecendo un monte que eu consideraba que non era posible implantar pasto. Pasa. Aquí o temos. Pasa. Sí, pasa outra. Sí. Bueno, outra diapositiva. Pasa. E isto, Teixeira para min é o máximo. Primavera do ano 98. O sea, é cando, con un pequeno investimento, e conseguir convencer a José de que a vegetación espontánea do monte, en vez de queimala, podía ser a base da alimentación dos seus animais. El tiña fama de ser o maior queimador de montes da zona, probablemente o era, probablemente lle atribuían máis dos que eran. Pasa. E fixadevos, eu dixenlle naquela ocasión, bueno, mira, el quería queimar legalmente, mira, meta as cabras, e despois, se hai que queimar, pois xa pediremos permiso e tal. Así é como deixaron as cabras 6 meses despois. Pasa a seguinte. Isto era no ano 2006, o sea, aquí o que facíamos era pastoreo rotacional con cabras. Pasa a seguinte. O sea, as uces quedan completamente defoliadas, e isto era o xuño do 2006, o sea, maio-xuño, 2 meses despois. Este tipo de manexo son cousas que vamos aprendendo con eso. Eu, agora, pareceme que aí que se acabaron os incendios, non? Porque aprendeuse a xestionar. O sea, esa labor é esencial. O sea que isto non é algo que queimar, é un recurso se temos o animal adecuado a estas condicións. Isto é tan pendiente como se ve aí.
Non, é que ademais non se dá prácticamente nada que non sean uces. Pasa. E isto para darvos unha idea de cal é o, xa acabo, cal é o poder do gando. Nos Montes de Abadín, no ano 90, construírase, aquí é onde nace o río Eume, construírase esta cerca. Entonces, fixádevos o tipo de vegetación, zonas nas que xa había moito gado, estaba controlado polo gado, pero despois deso, aquí hai zonas onde se implantaron pastos, aquí e aquí, e aquí pois había unha carga de gado superior a que había neste lado da cerca, e vedes como o gado é capaz de... Aquí nunca entrou ningunha máquina, porque é tan pendiente como se ve aí. Pero para darvos un exemplo, cando fixemos isto, éramos moi... o sea, estas pradeiras e este investimento en cercados, éramos moi cuestionados. Dentro do noso propio servicio. Para onde vades? Gastar eso aí. E gastáranse nos dous proxectos 78 millóns de pesetas. Bueno, pois hoxe, en Montouto hai aproximadamente 1000 vacas. 1000 vacas nestas condicións. Entre primas por vacas nutrizas, pago por o pagamento básico, como se chama o programa agora de agroambiente e clima, estáse ingresando anualmente, sin contar os becerros que nacen desas 1000 vacas, estáse ingresando anualmente entre 500 e 600 mil euros. Todo foi o feito de xestionar de outra maneira o territorio. Ainda Antonte na Diputación, porque agora isto meteuse todo, entrou nese proxecto LIFE. Aquilo que empezamos nos anos, este foi en concreto no ano 85, agora toda esa superficie, desde aquí hasta Viveiro, e probablemente entre algún monte de Xove, o sea, vai entrar dentro dese proxecto, o sea, está dentro dese proxecto LIFE, que tamén, o sea, que supón, era para a xestión dunha serie de zonas onde hai unha planta que se chama Erica macallana, e, bueno, para unha xestión adecuada do pastoreo, pois eso vai nos permitir ter unha boa xestión, aparte deso, pois, tamén algún ingreso adicional. Unha última, pasa rapidamente. E este é de todas esas actuacións na zona de Cervantes, temos este paisaxe que non está nada mal. Eu creo que isto contribuiu dunha maneira decisiva a que o tema de incendios non o levaran tanto na sangre. Claro, quedan moitas cousas, hai moito que mellorar, pero a base témola. Pasa rapidamente, pasa. Pásate ao final. Espera, esta sí que quería anterior. Bueno, do que agora nos estamos xugando, que é a reforma da PAC, aí, se soupéramos xugar e se soupéramos organizarnos e tal, estamos falando nunha área que ten dificultades especiales. Isto debe ser de Italia ou non sei onde, pero vamos, estamos, fixádevos, como, se vedes a fisonomía de Cervantes, ten un grupo de diálogo civil de hai 2 meses e medio en Bruselas, como se soupéramos organizarnos e traballar e ser capaces de estruturar todo isto, como podería haber axudas especiales ou ser tidos de forma especial nunha destas áreas. Porque a legislación europea ou a legislación que veña europea si o vai a contemplar. O que temos que estar atentos é que a española e a galega tamén o contemplen. E que non nos la xoguen como é habitual. Pasa.
Bueno, pasa. Pois pasa. Vamos deixar a última, pasa. Ben, creo que con eso co que dixen é suficiente. Quero dicir, as posibilidades están aí todas. Pero, bueno, tamén teño que dicir algo. Aquí, en Cervantes, fundamentalmente, o sea, chegouse ao que se chegou en certas melloras e hoxe ter unha base da que partir gracias a que houve unha estrutura civil que o permitiu. Concretamente, pois, canto tempo non leva aquí traballando, cando se iniciou o tema da asociación de montaña, cantos miles de charlas, como se chama, o centro, como se chama? O CDR, o sea, a propia xente o sea, os que están traballando con Cáritas e con todo isto, a cooperativa A Carqueixa, cantos anos non son aí? Esa é a base que deu tamén lugar a que isto que viña de fora e que todos estuvéramos aí. En Caurel prácticamente nunca vamos a nada, pero aquí sí, porque había unha demanda. Aí temos a Lola e temos... O sea que realmente o traballo que estuveron facendo pois non chegou ao 100%, pero sí que un gran porcentaxe das cousas deses avances que apareceron nos últimos anos foron gracias a esa base que existía. Esa é a clave. Eles eran os que decidían e nos únicamente dos do CDR a través de Fernando colaborábamos, pero nos nunca dicimos tens que facer así nin impoñer nunca jamás. Claro, e pero... eu creo que aí está o... Vamos. Pero, Lola, había quen dirixirse. Claro. Había, polo menos, o intermedio. E había quen estuvera dando mau, porque a xente... Vamos a ver, unha das cousas... Perdona que che como un pouco de tempo. Eu son, de momento, hasta dentro de 3 meses, me parece, presidente da Sociedade Galega de Pastos. E aquí está a tesoureira e algún socio máis. Cando decidimos se a facíamos ou non, viñamos a facer unha proba e viñamos aquí a ver xente que estaba facendo estas cousas, concretamente os de Valgos e os de Cerredo. E o que hai que ver é que, ademais, esa xente, viñeron os matrimonios completos, non? Bueno, os que estaban casados, os solteiros quedaron, os singles viñeron singles, non? Esa xente estaba contenta porque eles estaban facendo cousas boas, interesantes, e había xente de fora que as viña a ver e que, ademais, o sea, eso permite mellorar a autoestima. Pero, se vosotros non estuverades aí, Ramiro, Fernando Veiga, agora Román, o Grande, todos vosotros, se non estuverades aí, oxe, dudo moito que houbera eso. Por que o hai en Cervantes e non o hai noutros sitios? Porque hai unha estrutura insuficiente, mínima e tal. Pero é así. Eu atribuyo-vos, vou-vos dar... Bueno, vou-vos dar o 33% do mérito. Deixo-lo ver. Eche así, Aquí falouse en algún momento do que comentaba o xente Rosendo, que eu tamén o recordo, que dicía que levábamos o lume na sangue. Pero aqueles incendios, sin justificalos, por suposto, tiñan unha certa razón de ser, porque todo veu imposto, e acabaron co pastoreo. A administración acabou co pastoreo, coas plantacións. As plantacións de piñeiros que hai, todos Sete Carballos, a Boca de Auraos, toda esa zona que plantaron,
Eso, eu recordo, non son tan vello, aí había pois 400 cabras, 500 ovellas, e eso estaba sempre aí. Acabaron con eso. Entre eles, unha das persoas que se mencionou aquí. Temos que intentar luitar que eso non volva a pasar, porque as medidas impositivas siguen estando e siguen querendo poñelas. Temos que luitar contra eso. Temos esa canción que nos puxeron dos nenos tan bonita, que nos emocionaba a todos. Xa é algo tarde, pero hai que poñer outra que diga non me traigades, pero non me levedes, non fai falta que me traigades, non me levedes, os pequenos que canten, os poucos que quedan, que non nos leven, que aproveiten este colexo que hai en Donís. Hai que seguir loitando por eso, coda, ponte. Quedan moi poucos nenos, pero algúns hainos. Que non faga falta traelos, que non nos leven. Vamos a intentar seguir loitando por eso. Non hai máis que acordarse da... Foi o ano pasado, non? O sea, que eu quedei abraiado dunha xuntanza que houbo en San Román, e quedei abraiado cando dixo ali, o sea, cando querían desplazar os nenos do Concello, leválos a Becerreá, unha escola... É que era unha auténtica insurrección popular. Impresionoume unha señora de Grada que decía eu, dice, viuda e con 9 fillos. Ademais, unha señora moi, non sei que nos chamaba, pero vamos, viuda e con 9 fillos. Eu creo que para min, xa digo, é esencial xestionar todos os recursos que tedes. Eu falei aquí dos recursos pastables, pero están os turísticos, que tampouco se está facendo gran cousa por eles. Mira que é importante, que ademais é conocido, e todas estas cousas. Estáse facendo algo. Porque eu creo que, ademais, tuvo un decrecemento, non sei se foi por mor da crise económica, pero é que ves algún tipo de promoción ou tal, pero é que os concellos poden facer gran cantidad de cousas. Nós estuvemos este ano a nosa reunión de outono da Sociedade de Pasto, estuvémola en Allariz. Hai que imaginar a cantidad de turismo, cousas que eso, o sea, que se poden xenerar, pero ás veces ten que ser a propia autoridade municipal a que mova todo eso. Bueno, os medios ás veces son aquí. A xente chega aquí e non sabe por onde ir, nin para onde ir, porque non lles limpian. E houve uns anos que se fixo, e deixouse de facer. Aproveitando o da crisis, pois, bueno, o diñeiro iba para outras cousas. Pero como vai vir turismo se non ten forma, porque non ten por onde andar? Pero hai que insistir nesas cousas. Ben, eu quixera seguir incidindo no que dis, porque me parece trascendente unha das cuestións básicas que é o tema do ensino, por exemplo. O tema de que se apliquen números estrictos, cuantificables económicamente, para pechar as escolas rurais. Desmantelar todo o proceso de escolas do rural é o primeiro síntoma de que realmente vas a estragar socialmente o lugar onde fagas iso. Hai outros territorios aquí ao noso carón, como pode ser Asturias, que mantén as escolas con 1, con 2, con 3 nenos. Por que é necesario iso? Porque detrás de pechar a escola vai o resto. E entón, eso cando falaba de a xusticia territorial é iso. Non podemos aplicar os mesmos termos económicos no rural que no urbano. Por que? Porque manter a escola nos vai traer uns beneficios moito maiores que pechala. Pero claro, se soamente atendemos desde unha perspectiva de a Consellería correspondente de Educación e dice, no, 5, 6, pecho. Non, é verdade, Isabel, a loita que temos desde as AMPAs galegas. Iso é básico. O sea, se non entendemos iso, non entendemos nada. Por tanto, as medidas políticas teñen que ir por iso, por ter servizos no rural. Temos que, primeiro, ter esa posibilidade, porque senón desaparece. Desaparece detrás dos nenos, vai o resto. E realmente é o que decías, non hai vida, non? Eu vos poña ese alegato á vida porque é necesaria, ter esa ilusión e ter vida, porque sin ela non facemos nada.
E porque creo que o futuro está na más dos nosos fillos, dos nosos netos. E temos que poñer medidas, pero teñemos que poñelas agora, porque senón despois, como ben dís, pode ser tarde. Porque está volvendo, realmente o que volve ca súa vida resolta. O que volveu xa ven pa aquí, xa porque xa ven retirado, ou porque xa ven coa súa vida resolta e non ten que solucionar máis nada. Non lle preocupa moito poñer a funcionar a súa propiedade, porque ten a súa vida resolta que resolveu fora. Ahora, se deixamos marchar os que empezan a resolvela, estamos mal. Estamos mal. E temos que seguir loitando para que non nos cerren os colexios de aquí. Any questions? Bueno, primeiro, darvos as grazas tanto a Eloi como a Xavier por a vosa exposición que nos abriu os ollos. O que sí que creo que é moi importante, que dá moito na clave do país, do que falastes ademais os dous, é a participación, non? En todo o que facemos nos nosos lugares onde vivimos. E eu penso que iso é vital. Poño un exemplo: no Concello de Manzaneda no ano 2011 herderon 1.200 hectáreas do monte de titularidade pública do Concello. Foi o 80% máis ou menos. Entón, daquela, o conselleiro de turno, que era o Juárez, para que caláramos, dixo que nos iba a dar 50.000 euros para un plan de ordenación. Dixo, bueno, pois ahora xa marchou todo, dentro do malo, pois nos podemos quedar con plan de ordenación para que non se volva a repetir. Dali a 2 meses me chamo o xefe de distrito, Xavier o coñece, que vai vir a empresa que estaba co plan de ordenación, chegou a empresa e viña co plan de ordenación feito para que lle botara un ollo e o firmara para seguir cos trámites correspondentes, non? E nos negamos. Dixen, mira, vamos a firmar algo porque dentro de 2 anos vai arder outra vez. O sea, non xuntou nin aos pastores para ver onde querían os pastizais, nin a xente pois, saber onde querían os piñeiros, nin os cazadores saber onde querían a xente de sendeirismo, do patrimonio natural e etnográfico que temos naquela serra. Entón, pois aí onde nace un plan de ordenación morto. Eso non vale para nada, eso é tirar cos cartos directamente, non? Entón, pois eu penso que sí, que temos que incidir moito, pois como neste último exemplo que puxa Eloi, que a compañera que acaba de falar, que sexan as veciñas e os veciños que viven nos territorios as que digan o que queren facer co seu monte, que iso é vital, non? A ver, reincidindo un pouco, ou incidindo no que dís, hai unha cuestión moi importante que ademais nos serva de perspectiva histórica, non? Falabades antes da xestión pública, deses consorcios e convenios, fixados, esos consorcios derivan do ano 40, vale, da Lei do Patrimonio Forestal, donde se decide, en aquelas épocas de dictadura, que hai que poñer ao norte de España a producir madeira, de acordo? E se decide e se executa expulsando, porque neste caso en moitos dos territorios pasou aquí na montaña, pero pasou na montaña orensana, supuxo quitar o gando das terras para poñer os piñeiros e ademais co rechazo e coa loita que causou vidas, o sea, morreron xente neses momentos porque estaban loitando pola súa terra. Desgraciadamente, en pleno século XXI seguimos facendo o mesmo. Seguimos impoñendo medidas sin saber que é o que está pasando, sin contar coas persoas que realmente teñen que poñer en marcha a execución deses plans ou desa xestión. Entón temos que virar e temos que mudar de como facer as cousas. Esa construción que adoita facerse, de chega o plan á empresa, aí tedes. Non serve de nada, porque non se concibe, non implicamos as persoas. Temos que mudar que eses elementos que xean o problema se convirtan en parte da solución. E iso solamente se fai que realmente estemos construindo en conxunto, de abaixo arriba. E iso é un proceso que temos que facer desde xa. E que, desgraciadamente, a administración actual sigue con esa situación que herda fixadevos do patrimonio forestal dos anos 40. Antes citei os do CDR e non citei a Víctor. Perdón. Víctor, desde que chegou á comarca, porque ademais é que as persoas son esenciais, non?
Cando se envolveu moi ben o proceso de Fonsagrada é porque Juanjo Molina estaba aí. E movíase. E movía a xente. E reunía a xente, e informaba a xente, e a xente opinaba, etc. E eu chamaba a atención, desde a Consellería, cando nos chegaban as primeiras solicitudes de axuda de vacas nodrizas e tal, pois chegábanos de Fonsagrada, 50% da provincia. E non chegaban de Becerreá, que había, polo menos, outras tantas. E despois, claro, a cousa cambiou. Juanjo marchou de Fonsagrada e Víctor chegou para Becerreá. Entón, a zona de... Bueno, en Fonsagrada xa había un dinamismo moi forte, xa tampouco era... Pero a zona onde empezou a ser dinámica foi precisamente a zona da axencia de Becerreá. Porque gastaban moitas horas. E o peor é que nos liaba a outros a gastar tamén moitas horas, e gastábamos moitas horas nesto. E se non se gastaran, pois non pasaría nada. Pero é que o resultado para a persoa, para o funcionario, era o mismo, tanto ten. O sea, o caso aquí dos de Montes, tanto lles van a agradecer que deixen arder o monte como que non o deixen. A fin de mes van cobrar igual e ademais non lles van dar ningunha medalla. Desgraciadamente. Tamén, a verdade é que na función pública ten que ser así. Ten que ser así, non pode ser de outra maneira. Pero dependemos moito das persoas, da demanda que haxa sobre esas persoas, da actitude desas persoas, etc. Por qué? Bueno, pois porque non temos un sistema eficaz montado que teña en conta todo eso. O que acabábamos de decir, o sea, a participación desde abaixo.